O BNG quere que o Salnés volva a contar cunha área sanitaria propia que non dependa de Pontevedra. Os nacionalistas comprométense a reinstaurala de chegar ao goberno da Xunta despois das eleccións do 5 de abril. Recuperar capacidade de decisión aquí no hospital do Salnés, capacidade de orzamento e tomar aquí as decisións, que non pase como está pasando agora, que se hai poucos especialistas, pois se priman que atendan en Pontevedra e non no hospital do Salnés. Entonces, no Salnés, os veciños e veciñas temos tamén necesidades. O BNG trasladoulle esta promesa aos representantes da plataforma de afectados polas listas de agarda do Salnés, un colectivo de rezón de creación que iniciou unha rolda de contactos con forzas políticas e sindicatos para escoitar as propostas de uns e outros para mellorar o sistema público. No encontro desta mañá, os nacionalistas amosaron a súa preocupación polo deterioro da sanidade en Galicia. A comarca do Salnés pois foi tremendamente maltratada polo Partido Popular en estes 11 anos. Nin as infraestructuras necesarias foron realizadas en canto a atención primaria, nin o Centro de Saúde de Grove, nin o Centro de Saúde de Vilagarcía, nin o da illa de Arousa, e logo infraestructuras pois que terían que estar melloradas, como é o ambulatorio San Roque, como é o Centro de Saúde de Cambados, como é o tema de Baltar, ou a insuficiencia de profesionais continua, non? Precisamente a carencia de profesionais e as súas condicións é un dos asuntos que máis preocupa a plataforma. O básico é que o Salnés teña personal facultativo. Decir que o personal directivo do Salnés para nós é de 10. Se nos consta que están poñendo todo o empeño e traballando horas extras, incluso sin cobralas. O que non pode ser é que teñan médicos que dicen que teñan contratos de 5 días. No colectivo queren deixar claro que non están vinculados a ningunha forza política. Indican que van continuar coa súa xira de encontros de cara a organizar unha reunión conxunta entre todos coa vista posta avanzan nunha posible manifestación no Salnés en defensa da sanidade para que aínda non marcaron data.